o gañador ou gañadora. Agora si, non pensen na casa que na Praza de Abastos de Cuntis pois contan con vespas todos os días, Quería falar con eles, cos membros do Escutre Club de Vespas e Lambretas de Cuntis e Comarca, pero coa que comezou a caer, pedímoslle por favor aquí os empresarios, comerciantes e demais vendedores, a Noli, a Carlos e a Rosita. Non lles importa, que non, Rosita? Non, encantados. Encantados de ter aquí aparcadas. É a cabeza visible deste club, seguidores do Bamboleo ben o coñecen. Hola, Damián, moi boa tarde. Encantado. Hola, Fran, primo de Damián, moi boa tarde. Encantado. Estamos cunha pequena mostra dese club que ten cantos membros, Damián? Pois somos pouquiños, somos, creo que, non sei se 12 ou 16, aquí o tesorero sabrá. 16. Cuntis e Comarca, hai compañeiros de Vilagarcía, hai compañeiros de Caldas de Reis, non? Sí, hai compañeros de Sallar que están en Madrid. Adolfo, mandamos un saúdo a Adolfo, que nos ve sempre dende Madrid. Vale, perfecto. Vamos a explicar un pouquiño en detalle que nos trouxestes. Unha Vespa 160 do ano, tamén a túa? Pois esa, miña non é, de meu pai, colleña prestada. Esta é do ano 67, se non me equivoco. Fomos por ela a Vilalba, trouxémola e restaurámola entre meu primo, meu pai e máis eu. Arrancou a primeira. Houbo que costoulle un poquinho, pero sí, arrancou. Bueno, esta, por exemplo, estuvo na concentración mundial de Vespas que se celebrou no ano 2010 en Fátima, en Portugal. Para lá foi no remolque, pero para aquí veu andando todo o camiño a fondo, cargada a piña. E esta GT, Fran, contame. Esta GT, pois, regaloume un amigo meu, moi amigo, en Ferrol, en Bugardo, realmente. Preguntelle se sabía de alguén que tuverse unha Vespa e díxome, meu avó ten unha. Se vas por ela, estaba ali debaixo a pobre dunha figueira, e nada, foi botarlle gasolina, cambiarlle a bujía, darlle unha patada e arrancar. Todos uns artistas. Non coñecía esta afección por Vespas e tamén Lambretas, verdade? Lambreta, sí, eu teño unha lambreta, pero co día que está tendes que perdoarnos na... Alguén que estea vendo aquí Galicia, Damián, Fran, que sexa da comarca que lle apeteza mellor unirse a vos, que lle diríamos? Que hai que estar moi mal da cabeza, porque realmente somos un club un pouco raro. A única actividade así fuerte que temos é o Vespalacón, que se celebra coincidindo ca festa do Lacón con Grelos. O mes que ven? Sí, o mes que ven. É unha moi fácil para acordarse do Vespalacón, é o seguinte domingo, o domingo de Carnaval. Aí poden unirse a vos se queren. Claro, poden unirse a nós se queren ou poden vir a disfrutar. E ademais, este ano, rápido que nos vamos. Este ano é San Valentín. Cuadran ese día? Sí. Ui, Dios mío. Antes de despedirme, eu quero máis entrevistados, así que xa me deixan listo para a temporada primavera, verán. Fran, Damián, moitísimas grazas, moi amables. Escutre. Facendo amigos, como sempre. Non xa. Bueno, e hoxe nos tamén, bueno, ainda que amigo, a Suso Bamonde xa o coñecemos. Eu creo que xa o coñecen ben na casa. Que vexa